O que fai unha lectura interesada, señor vicepresidente, bastante irresponsable, por certo, en termos políticos, é vostede. Porque a continuación de dicir eso, ese precepto, nun punto seguido, di, no caso de que señan elixidos por veciños, a lei regulará as condicións nas que convenha o réxime de concello aberto. Vostede sabe como a min que o réxime de concello aberto practícase, no caso de practicarse en concellos moi pequenos, nos que directamente a veciñanza, eu coñezo un caso, Marina Leda, pero creo que non é o seu modelo, no que directamente os veciños deciden non só o alcalde, senón que deciden outras accións da vida pública. Por tanto, esa lei está sin regular, e vostede o sabe ben. E estou a falar de constitucionalistas ben relevantes no conxunto do Estado español, algúns do Partido Popular, por certo, algúns do Partido Popular. E mire, respecto da OSCE e da Comisión de Venecia, eu llevo a ler o que di ese informe da Comisión de Venecia que vostedes están a vulnerar, e vostede tamén o sabe perfectamente. O primeiro punto que di é: o marco legislativo das eleccións se elabora e adopta nun proceso inclusivo e transparente. En segundo lugar, a principal fonte legal para as eleccións ten que ser adoptada polo Parlamento, non emitida por un decreto executivo. En terceiro lugar, a lei electoral goza do respaldo dos partidos da oposición, así como dos partidos que apoyan, no seu caso, ao goberno. En cuarto lugar, as leis e reglamentos electorais son fácilmente accesibles á inspección pública. E, en quinto lugar, e o máis relevante, o marco legislativo e administrativo para as eleccións, as reglas do xogo, di este precepto, está establecido moito antes de que empece o proceso electoral. En condicións ideais, di a Comisión de Venecia, un ano antes. Si se necesitan cambios do marco legal despois da convocatoria dunha elección, debe haber consenso entre as partes implicadas nas eleccións e calquera modificación debe gozar dunha ampla... Gracias, señora Díaz. Gracias, señora Díaz. Turno de peche, señor vicepresidente, consellero de presidencia. No, señora Díaz, non está. No, señora Díaz, non está no seu aplauso, non está esto. Señor vicepresidente, cambio.